A Consellería do Mar realiza unhas novas jornadas de portas abertas para potenciar a oferta formativa no eido marítimo pesqueiro. A iniciativa iniciouse hoxe e estará dispoñible igualmente mañá na Escola Oficial Náutico Pesqueira de Ribeira. A Escola Oficial Náutico Pesqueira de Ribeira está a realizar unhas novas xornadas de portas abertas para potenciar e divulgar a súa oferta formativa no eido marítimo pesqueiro e amosar as súas instalacións a futuros alumnos e alumnas. O programa tamén inclúe a conferencia A Seguridade Social do Mar, requisitos e incidencias, impartidas 11 horas por un especialista en medicina do Instituto Social da Mariña. Ademais, haberá visitas guiadas polo centro e sesións de demostración dos simuladores de ponte máquinas ata as 2 da tarde. Hoxe falamos co director da Escola Oficial Náutico Pesqueira de Ribeira, Pedro Ribeiro, que falou sobre os obxectivos principais destas xornadas que pretenden amosar as ofertas que se presentan para o ensino ou as melloras do centro. Que pretendemos con estas jornadas é acercarnos a actividade pesqueira e a actividade marisqueira para ofrecer a todas as persoas interesadas, a toda a comunidade educativa do centro, ademais, que oferta estamos a levar a cabo, que tipo de ensino estamos desenvolvendo e que aspectos incluso e melloras estamos levando a cabo no centro. En canto que son os obxectivos, fundamentalmente son o de facernos coñecer, ofertar realmente toda a programación educativa que temos no centro e destacar realmente os ámbitos concretos no que estamos facendo un esforzo de mellora do ensino, que son concretamente na formación reglada, en ciclos formativos, na área de máquinas e na área de ponte, que son na parte da formación náutico-pesqueira, as titulacións de patrón costero polivalente, local de pesca, mariñeiro pescador, que son na área tamén da formación da actividade marisqueira, certificados de marisqueo a pé, percebeiros, habilidades sociais, emprendemento, cursos que realmente son moi necesarios na comarca do Barbanza e que temos que achegar. Nos tivemos un caso fai pouquiño, por exemplo, da confraría de Aguiño, que nos decía que necesitaban facer un curso de marisqueo para acceder á extracción do percebe, un curso de percebeiro. Bueno, pois o centro que fixemos foi aparcar igual un curso que nese momento non tiña unha demanda tan importante e darlle cobertura a esa demanda necesaria, que había un colectivo además numeroso que si o facía falta, o cual tamén o centro trata de ter unha certa marxen de flexibilidade e dar unha resposta dinámica en función das necesidades do. Indicou que unha das intencións tamén é achegarse ás empresas para facilitar o acceso do alumnado e ademais sinalou que a programación pode variar polas demandas do sector. Nos programamos non de un modo tan rixo e fixo como son os ciclos formativos ou a formación náutico-pesqueira, sino que o que tratamos é levar a cabo xa unha adaptación á demanda do sector. Todo isto en coordinación coa Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro da Consellería do Mar, que é a nosa, responsable do ensino a nivel de Galicia, e moi coordinados con eles en función de que a demanda teña que ser sempre unha boa resposta. E un feito que tamén estamos facendo agora é o achegarnos á empresa. Queremos ter xa unha maior presencia e coñecemento de como funcionan as empresas pesqueiras para que teñan, os alumnos un mellor acceso para facer a formación en centro de traballo e para facer tamén o que son os períodos de embarque. A xornada de mañá no centro de Ribeira tamén será en horario de 9 a 2 da tarde e incluirá visitas guiadas polas instalacións do centro, charlas informativas sobre a súa oferta formativa e sesións de demostración nos distintos simuladores.